A boa sintonía entre o Concello e o Porto de Vilagarcía continúa reflexándose en novos acordos entre as dúas entidades. Desta volta, ambas partes asinaron un convenio de colaboración mediante o cal o Porto cede ao Concello unha das naves próximas ao Club de Vela para convertela nunha escola de deportes náuticos. E hoxe é unha boa nova para o Club de Piragüismo porque se dá un pasiño máis en que teñan unhas instalacións pois nunha zona privilexiada dentro dos terreos do Porto de Vilagarcía, que durante un prazo de 10 anos, pero que seguro que nun futuro pois se vai a seguir ocupando, pois se vai a poder ali desenrolar práctica deportiva. A concesión é de 1.500 anuais só por unha parte da nave, que será empregada pola Fundación de Deportes para xestionar o seu uso. O resto da instalación será cedida gratuitamente. Falar dun edificio de 1.500 metros cuadrados, dos cuales 187 irán dedicados a actividades deportivas e terá un canon de, creo que son 3.000 euros, pero ao final con bonificación do 50% pues quedará en 1.500 e o resto, os outros 3.000 e pico de metros, pues son sin canon, que será onde se van a realizar as actividades náuticas. O Concello xa ten preparado un proxecto cun orzamento de 100.000 euros para renovar por completo a nave. Ben, pois as obras é certo pois que é un proxecto que andará ao redor dos 100.000 euros e que vai a supoñer pois poñer ali uns vestuarios, uns baños, supoño que algún tipo de oficina, non coñezo en detalle, para que eles poidan, pero principalmente o que queren é ter un sitio donde albergar o seu material, donde poidan ter ali o material, guardalo en unhas boas condicións. A nova escola poderá ser utilizada por todas aquelas entidades que se dediquen a deportes náuticos, pero a preferencia será para o Club de Piragüismo que terá ali a súa sede. Na zona onde están as antigas instalacións do club, xunto con outros locais en uso, a autoridade portuaria está redactando un proxecto para derrubar as edificacións e acondicionar a zona para o uso e goce da veciñanza.